Boas, son o Jonathan Zúñiga, alias o Meigo do TEA, e bon, en estes tempos difíciles o que vos podo dar dende aquí é que teñades o máximo ánimo que poidades, moral sempre alta e paciencia, porque isto tarde ou temprano tendrá que acabar. É dicir, cada día que pasa queda un día menos. Aproveitad o tempo dentro que poida do pouco positivo que poda haber en isto para ter máis tempo a veces para nos mesmos, as nosas cousas. Cando volva isto a ser como antes, que esperemos que sea próximo, pois cousas que da nosa vida, non cambiar a nosa vida, pero arreglar cousas e facer que teñamos non unha nova vida, pero unha vida mellor en certos aspectos, disfrutar da familia, disfrutar dos fillos, e dende aquí pouco máis vos podo decir. No meu mundo, na miña temática, simplemente decir que, como decía na entrevista, estamos nun momentos, por un lado, que hai recuperación, pero difíciles, porque esa xente maior que portaba toda esa sabiduría cada día marcha máis para outro mundo, como quen di, e estamos na último escalón de recuperar todo o que se poida antes de que nos abandonen. E sen máis, pois darvos eso, ánimo, moita forza, moita moral, e sairemos desta.